Estamos asistindo a unha onda represiva xeral, tanto máis se agrava a incompetencia dos gobernos para resolver a crise, máis recurren á represión. Aquí xa queimar un contenedor se eleva a categoría de reforma de Código Penal e xa digo, os que causan de verdade os problemas, a crise profunda que estamos a vivir, a desfeita social, a esos non teñen ninguna condena. Pois nós creemos que justamente ao revés. O que non nos parece que podamos aceptar tranquilamente que isto poida seguir así. Non se poden pedir 5 anos de prisión por defender dereitos dos traballadores. Non se poden pedir. E menos aínda condenar a xente por defender dereitos dos traballadores. Non pode ser un sistema democrático minimamente democrático. Quen ten que ir á cadea, quen ten que ser condenado, son os que provocan a desfeita, que provocan a baixada de salarios dos traballadores para eles seguir vivindo cada día menos. Eso como hai que abordar as cousas, porque isto leva a unha traza mala.